Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información hoxe venres, día 10 do mes de xullo, na radio na televisión municipal de Cerceda, e tamén se queren en internet, na nosa canle de YouTube TV Cerceda ou na web rtvcerceda.com. Pois hoxe falaremosles de que pasado mañán é o San Cristovo na Silva. Falaremos tamén das actividades culturais e deportivas, están a tempo de anotarse agora durante todo este mes. Tamén están a tempo de anotarse un campamento digital que será a próxima semana. Falaremos de un torneo de xadrez, están a tempo de anotarse, será este domingo, e das festas do Carmen en Rodís, o próximo xoves 16, e as festas do Carmen en Cerceda a próxima fin de semana do 17, 18 e 19. Tamén falaremos da festa do Cochiño, de un curso gratuito de galego e da oficina móvil retorno da Xunta de Galicia que estará este próxima semana en Cerceda. Tamén estará a ITV de Maquinaria Agrícola na Silva a finales de mes e están a tempo ata a xornada de hoxe, remataría o plazo para anotarse ou para actualizar os datos da recollida de papel e cartón porta a porta para empresas. Tamén o Inserso remata hoxe o plazo para as novas incorporacións. En canto tempo, as previsións para mañán son semellantes ás de hoxe, tempo revolto, con inestabilidade e presencia de néboas e nubes. O San Cristovo na Silva será este domingo 12 de xullo, en este caso con un xantar popular ao mediodía que de algún xeito xuntará a todos os veciños. Este domingo, que ven, día 12 de xullo, terá lugar na Silva a festa do San Cristovo, onde haberá misa solemne a 1 da tarde na honra ao San Cristovo. E a continuación terá lugar a tradicional procesión polas rúas da Silva, donde se vai a premiar na procesión aqueles camións, ciclomotores, tractores, turismos ou furgoneta que elixan como mellores engalanados. Na sesión Vermú vai a estar a Orquesta Galaxia, que se encargará de amenizala, e despois, insistimos, terá lugar ese gran xantar popular que será no campo da Feira das Nenas da Silva. E pola noite, para rematar a festa do San Cristovo, o domingo haberá verbena coa Orquesta Galaxia. Tamén lles falamos de un campamento digital, porque hoxe tamén sería o último día para anotarse a ese campamento digital gratuito para nenos e nenas de 9 a 13 anos que terá lugar no aula de informática de Cerceda, que está no Centro Cívico, e que vai a comenzar este próximo luns, día 13, se vai a prolongar ata o venres. Durante toda a semana, un campamento digital dirixido a nenos e nenas de 9 a 13 anos e que é gratuito. Será polas mañáns de 10:30 a 12:30 durante toda a semana. Unha iniciativa que propón un xeito diferente de achegarse á tecnoloxía, apostando por unha metodoloxía práctica, participativa e divertida. Durante o campamento descubrirán que Internet tamén pode ser un espazo para colaborar, expresarse e aprender en grupo, así como tamén aprender ferramentas digitais para, en este caso, prevención do ciberacoso, a sensibilización sobre a violencia de xénero no ámbito digital ou a promoción de hábitos saudables no uso da tecnoloxía. A inscripción hai que facela por teléfono. Poden chamar ao 881 025 131 ou por WhatsApp no 644 52 99 90. Durante todo este mes de xullo hai de plazo para anotarse as actividades deportivas e culturais. Durante todo este mes de xullo continuará aberto o plazo para anotarse nas diferentes actividades deportivas e culturais que se organizan por parte do Concello e que van dende outubro deste ano ata maio-xuño do ano que ven. Poden inscribirse no rexistro na planta baixa do Concello de 9 da mañán a 2 da tarde ou, se queren, pola sede electrónica durante calquera hora do día. Eso será, durante todo este mes, inscripción para as actividades culturais e deportivas.
Máis temas, este domingo, pasado mañán, hai un torneo de xadrez. Este domingo, día 12, terá lugar a edición número 9 do torneo de xadrez Concello de Cerceda, que será a partir das 4 da tarde na Polideportiva Municipal de Cerceda. Están a tempo de inscribirse, xa que é un torneo aberto. Poden inscribirse os interesados no teléfono 617 234 393 ou no correo electrónico torneos@galiches.com. As bases e os premios poden atopalos na web galiches.com. Lembren, este domingo 12 na Polideportiva Municipal a partir das 4, noveno torneo de xadrez Concello de Cerceda. E a semana que ven son as festas do Carmen en Rodís. O xoves, día 16 de xullo, día propio da Virxen do Carmen, se celebra en Rodís as súas festas do Carmen. Haberá misa a 1 na honra a Virxen do Carmen e a saída da mesma terá lugar a actuación do grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda. Na sesión vermú e na verbena estará a Orquesta Solara de Vigo, que irá acompañada tamén de música local. Así que xa saben, ese é o cartel en Rodís das festas do Carmen o próximo xoves, día 16. E logo a fin de semana seguinte, o 17, 18, 19, en este caso, venres, sábado e domingo serán as festas do Carmen en Cerceda, que a Comisión de Festas xa ten o cartel publicado e preparado con todo listo. O venres 17 terá lugar, pois, ademais de dianas alboradas e misa a 1 na honra a Virxen de Fátima, sesión vermú ás 2:30 e verbena co grupo Bomba e Disco Móvil Impacto co DJ Mayan Boe. O sábado volverá a haber dianas alboradas, estará o grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda, haberá ao mediodía misa na honra a Virxen do Carmen e ás 2:30 sesión vermú para dar paso ás 6 da tarde a pasar rúas coa charanga e bebe máis. O sábado pola noite verbena co Orquesta Finisterre e Disco Móvil Impacto co DJ Cotelo. E o domingo, dianas alboradas de novo, co grupo San Martiño de Cerceda, a 1 misa na honra ao Santísimo Sacramento e ás 2:30 sesión vermú co grupo de Vicio. Pola tarde do domingo, a partir das 4, día do neno con hinchables e atraccións para os máis pequenos, e a noite do domingo verbena co grupo de Vicio, donde haberá tamén fogos de artificio. E para rematar o mes, hai festa do Cochiño, festa gastronómica e romería do Cochiño, o sábado 25 de xullo, onde son moitas a xente, tanto veciños de Cerceda como dos arredores, que se xuntan para celebrar o sábado 25 a festa do Cochiño, na edición número 28 no Acevedo. Durante todo o día actuará a Charanga Santa Compaña e o grupo Faíscas da Pontraga. Ás 2 da tarde, degustación do churrasco, cochiño, polvo e produtos da cociña galega, co custo da ración en 15 euros, que xa están á venta anticipada ata o día 21 de xullo no viveiro de empresas no Acevedo en Cerceda, de 9 da mañán a 9 da tarde, e poden ademais con esa entrada acadar silla baixo carpa. A selección da parcela vai a ser o xoves 23 de xullo a partir das 5. Tamén haberá enchables gratis para a cativada de 3:30 a 7. Lembren que a partir das 8 actuarán as orquestas Los Satélites e París de Noia. Falámoslles de un curso gratuito de galego porque o Concello de Cerceda, xunto coa Diputación Provincial, organiza un curso gratuito de galego dende o próximo mércores día 15 ata o 2 de setembro na Biblioteca Municipal de Cerceda. Van a ser os mércores e os venres pola mañán, de 10 a 1. As plazas son limitadas, para anotarse hai que facelo na primeira planta da Casa do Concello ou, se queren, por teléfono, marcando 981 68 5001. Este próximo martes día 14 pola mañán, a Oficina Móvil de Retorno da Xunta de Galicia vai a estar no campo da Feira de Cerceda. Martes 14 pola mañán, de 9 a 2. Ali atoparán asesoramento a aqueles emigrantes retornados, que sabemos que hai no noso Concello en toda Galicia, atoparán asesoramento sobre programas de apoio ao retorno, asistencia en trámites administrativos, incluindo as xestións en temas relacionados coa sanidade, educación ou seguridade social, tamén información tributaria, orientación laboral, axudando na búsqueda de emprego en Galicia e validación de títulos obtidos no estranxeiro, así como información sobre opcións de vivenda. O martes que ven, día 14 de xullo, a Oficina Móvil de Retorno da Xunta estará no campo da Feira de Cerceda pola mañán.
E a ITV de Maquinaria Agrícola, se vostede está pendente delo, que sepa que se pode pasar en Cerceda, en concreto na Silva. A Unidade Móvil de Inspección Técnica de Maquinaria Agrícola vai a estar na Silva, no campo da Feira das Nenas da Silva, do día 27 ao día 31 deste mes de xullo, e, se queren solicitar cita previa, poden facelo no teléfono 981 92 80 80 ou a través da página web sicitv.com no apartado de cita previa. E hoxe, día 10, remata o plazo para actualizar os datos e solicitar a recollida de papel e cartón porta a porta para empresas. O Concello solicita a actualización do censo a empresas adheridas á recollida de papel de cartón porta a porta, un servicio que se presta os mércores polas tardes, donde deben deixar o papel e cartón na entrada da súa empresa debidamente atado. Se queren actualizar os datos, lembren, ata hoxe poden facelo por internet, segundo un formulario que atoparán na página web municipal. E tamén hoxe é o último día para que todas aquelas novas incorporacións ou inserso o fagan. Está aberto o plazo ata hoxe, día 10, para aquelas persoas que queiran solicitar incluírse no inserso, no programa de turismo do inserso, que en este caso comeza xa durante o vindeiro mes de agosto e se prolongará ata ben entrada o mes o ano que ven. Se trata do inserso, do programa de turismo do inserso. Todas aquelas persoas que xa o solicitaran en anteriores edicións non teñen que facelo, só é para as novas incorporacións. Evidentemente, se queren solicitala, teñen que facelo a través de internet na página web do inserso. En canto tempo, durante mañán sábado, Galicia quedaremos ca influencia dunha dana situada ao oeste de Portugal que vai a inestabilizar a atmosfera debido á presencia de aire frío en altura. Que quere decir que con isto teremos néboas e brétemas costeiras que co avance do día irán desaparecendo en zonas do interior, pero pola tarde crecerán nubes de evolución nas provincias de Lugo e de Ourense que deixarán chubascos trebuentos que de intensidade poden ser localmente forte e serán máis probables no centro e no norte da comunidade. As temperaturas sin demasiados cambios ou con lixeiros ascensos nos valores máximos, mentras que os ventos sopran de norte-noroeste frouxos en xeral. E hai que ter atención por eses chubascos localmente trebuentos que poden darse en zonas de montaña. Pois así rematamos o informativo. Gracias pola súa compañía, nada máis. Saúdos dende a radio, está Tomás Ramos, na televisión Manuel Iris, e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.